comunicar que xa temos información por parte da xueza do xulgado número 6 do penal de Vigo, que xa fixo, xa enviou unha carta ao Consello de Ministros donde é negativa ao indulto de novo de Carlos e Serafín. Por eso é importante a presión que fagamos os compañeiros e as compañeiras. Temos que seguir. Isto non lle podemos consentir. Hasta donde faga falta. Pedimos o indulto para Carlos e Serafín xa. Chamamos o conxunto da clase traballadora e do povo galego a responder contra esta injustiza e a rexeitar a persecución penal da liberdade sindical, instando ao goberno do Estado a anular calquera orde de ingreso en prisión para Serafín e Carlos e que lles conceda o indulto. Petición que facemos extensible para todo compañeiro ou compañeira que se poida atopar na mesma situación. Non a represión sindical, polas liberdades democráticas. Carlos, Serafín! ¡Indulto xa! ¡Non pode ser!